Acompañado do alcalde José Ramón Romero e demais autoridades locais, o presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, presidiu esta mañá o acto inaugural da nova cuberta instalada recentemente no Parque Infantil da Praza de Galicia. A actuación cun orzamento duns 247.000 euros foi realizada con cargo ao Plan Único da institución provincial. A estrutura da cuberta está formada por pórticos de madeira laminada e o peche da mesma en base de láminas de policarbonato celular. Conta tamén con iluminación solar fotovoltaica e foi executada como unha aposta pola sustentabilidade e durabilidade da construción. Creo que é unha aposta pola sostenibilidade tanto na construción como na súa durabilidade, buscar o que ahora entendemos como o kilómetro cero, é dicir, a proximidade no suministro, montarse, foi un traballo complexo neste ano de problemas de suministro, de que as cousas chegaran a tempo. O alcalde Xosé Ramón Romero agradeceu o investimento realizado pola Deputación, na que se incluíron ademais outras actuacións, como a reforma do acceso ao aparcamento municipal e uns novos baños públicos a carón do parque infantil. Esperemos que teña boa aceptación polos veciños. De principio, os máis cativos están encantados e seguiremos traballando para eles como non podía ser de outra maneira desde este goberno. O presidente da Deputación da Coruña fixo alusión ao resultado da obra, da que destacou que se trata dun espazo perfectamente integrado na contorna da Praza do Concello, para a que se empregaron ademais materiais sostibles dentro das liñas de economía circular. Dá gusto comprobar, percorrer esta provincia e ver como se acerta con inversións que supoñen unha mellora na calidad de vida dos veciños e veciñas, neste caso dos máis pequenos e pequenas daqui do Concello, que van a poder disfrutar dun espazo cuberto nunha Galicia onde as inclemencias do tempo fan a súa presenza prácticamente durante 9 meses do ano. Co cal, como ben decía o diseñador, o arquitecto a quen felicitamos polo mesmo, é un espazo que está perfectamente integrado nun entorno que é emblemático, que é a Casa do Concello, que ten a súa propia historia, que ademais empregando materiais que son sostibles dentro desas liñas de economía circular, con parte dos elementos ou de integración paisaxística e de digamos, materiais sostibles e autóctonos, a inmensa maioría deles.